e darvos as grazas tamén a vos e felicitarvos pola fructífera, empática e resiliente reunión que tivestes o outro día todos xuntos e todas xuntas remando nunha mesma dirección. Iso a nós danos moitísimas forzas como plataforma. A sociedade xa ya está dando, porque temos os números, que un dos obxectivos desta plataforma é traballar por números que nos están negando, e entonces vamos a darlle números. Ese sería o obxectivo destes primeiros 3 meses de traballo. E agora vos digo porque falo de 3 meses. O outro día, menos de 2 horas e media en Viana, despois da primeira charla informativa, conseguíronse casi 600 firmas a día de hoxe. O outro día no Concello de Rafa encheuse, e despois non lo dirá Rafa, e tamén se hai alguén de Viana, esa sensación que está na sociedade de que é unha realidade, de que non é só un problema de horarios, sino que é un problema que agora ven un recorte, despois poden vir moitos máis, e que xa non estábamos en unha prioridade, vamos a ser sinceros con nós mesmos, vale? Porque chegar a unha gran capital ás 10:30 para os que empezamos reunión ás 8 da mañá ou ás 9 da mañá, non nos están priorizando. Entonces eso danos forza para ir a unha frase que dixestes na reunión o outro día, que nós moitos dos puntos que falastes na reunión que tivestes outro día xa estábamos traballando, e noutros destes nos ideas fantásticas que comezamos a traballar, pero coincidíades todos en que realmente hai que negociar a alta. Estamos totalmente de acordo, e dentro desa negociación o que estamos vendo é que hai outras problemáticas que van a sair e que se van a poñer en riba desa negociación cando chegue. Creemos que sexa canto antes, pero tamén sabemos que evidentemente, aínda que a prensa que está aquí, toda a prensa que nos está dando cobertura, cando digo nos está dando, non falo da plataforma, nin dos alcaldes, nin das alcaldesas, falo da sociedade, porque non esquezamos que isto é unha plataforma veciñal, entonces lle está dando voz a todos os veciños, que é o que temos que intentar. O primeiro paso era constituir esa plataforma está constituída con distintos profesionais de distintos ámbitos, despois José Ramón entrará un pouco máis en detalle quen estamos, en que postos, pero si é certo que a nosa negociación, a nosa posta en valor do que necesitamos dentro desta plataforma e por nosos veciños vai máis alá que os horarios que nos recortaron, porque cando se dice que se destapa unha cousa, pois salen outras, e aí estamos traballando. Claro, pero vamos vos pedir benvidas, pero vamos vos pedir moito traballo, vamos vos pedir compromiso que non implicación, e sobre todo tamén vos vamos a pedir paciencia, porque si é certo que desde que a problemática chegou aos nosos oídos houve distintos partidos que deron eco delo e fixeron cousas, como foi no caso de Néstor e Eva, que foron á reunión, no caso da Diputación xa tamén fixeran algún escrito e tiveron algún tipo de reunións, e de outras institucións e partidos políticos, pero deixámoslo dormir un pouco, temos que ser conscientes e ver onde partimos. Entonces nós, con noso traballo, e cando digo noso traballo é da plataforma neste momento, que agora vamos a trasladar ese traballo a vos, é máis difícil despertar a un paciente que quedou dormido con un paciente que estaba desperto e que con unha pastilliña arranca. Non, está dormido, estamos despertándolo dende fai unha semana, vale? Dentro desa situación, nas redes sociais, como pudeste ver, empezamos a traballar, e sobre todo e esa folla de ruta que agora Orestes vai a ir punto por punto que tedes de cada concello, é o combustible que nos ides a dar para que nós empecemos a traballar nas accións de fora. A que lle chamamos a accións de fora? Vigo, Santiago, Ourense, Madrid. Entón, a medida que se vaya cumplindo e vos vaiades comprometendo ca folla de ruta que tedes aí, a nós ides nos dar máis forza e máis traballo para seguir traballando. O verán temos que ver o lado positivo, o problema xa o temos. Si para unhas cousas, para X convocatorias pode ser unha problemática, pero que estamos seguros é que a nosa población triplícase de todos os pueblos por as persoas que veñen de vacacións. Entón aí o que conseguimos, creo, tanto na Mezquita como
en Viana e o que conseguiremos hoxe en Verín é que a sociedade se faga suscritora non do problema, sino da solución. Cales son esas solucións? Pois evidentemente o tema de firmas, o tema de queixas. Neses 3 meses que vamos a traballar, nós imaginámonos que agora estamos na pretemporada. A pretemporada, que xa hai un pequeno equipo que está xogando, e dende aquí vos pedimos que se vedes algún perfil que poida sumar á plataforma, vai a ser benvido e benvida, porque realmente necesitamos moitas máis persoas que nos acompañen no traballo do día a día. Vale, entonces, dentro desa folla de ruta que tedes aí cada concello, o que vamos a facer é intentar complementala e traballala con hitos e con fechas. A medida que nos vaiades dando, teremos 2 personas que terán o contacto desa persona que, como vedes aí nun punto, e agora entrará Orestes máis en detalle, que é a portavoz entre o vosso concello e a plataforma, para que todo sexa máis rápido e non vos estemos molestando a vos, que teredes outras ocupacións e moitas das cousas que tedes nesa folla de ruta diredes, desto como alcaldesa ou como alcalde voume encargar eu especificamente. Outro dos puntos é que, aparte do que está aí, que sería actividades no noso territorio, estamos traballando nas actividades que vamos a facer, por chamarlle de algún xeito, foráneas. A finales da próxima semana as teremos. Hoxe tamén queremos escoitarvos ao final e ver que data poríamos desa gran manifestación, que é importante. E aí nós temos que reconocer que estamos un pouco perdidos na data. Si é mellor a mediados, si é mellor a finais, entonces aí despois abrimos ese debate. Eu, antes de darlle paso a Orestes, antes de darlle de paso a José Ramón, voulle dar 2 minutiños a Inés para que nos fale un pouco desas outras problemáticas que, aparte dos horarios, nos vemos, e creo que empezando a negociar alta temos que pôr en riba da mesa. Por favor, Inés. Pois veña, a ver, digamos que ao final para nos trasladas en horarios nos que poden circular os trenes, pero a limitación non é, o sea, hai limitacións na propia infraestructura que non deixarían poñer tantos trenes como nos gustaría. Aí, basicamente, é que cando fixeron a obra non a fixeron completa. Pois, por exemplo, non hai doble vía en todo o tramo entre Madrid e Galicia. Hai cachos onde hai só unha vía, entón os trenes teñen que esperar ou planificar os pasos dos trenes para que primeiro pase un e despois pase outro. E se un deles se retrasa, o outro ten que esperar. E iso causa, por exemplo, todos esos problemas de retrasos recurrentes que sufrimos. Outro problema que hai é que as vías non teñen todas o mesmo ancho, é dicir, hasta Ourense teñen o ancho convencional do AVE, pero de Ourense para diante, pois cara a Santiago, son máis estreitas, e iso fai, ou máis anchas, perdón, e iso fai que fagan falta trenes específicos para que podan facer os recorridos hasta Ourense de cualquier AVE, pero que se quere chegar a Santiago ou ir a Vigo ou a Coruña, fai falta un tren especial, que son estes novos que compraron agora, que para telos agora vai 5 ou 6 anos que os pediron. É dicir, que isto dificulta, por exemplo, que podan entrar Irio ou Vigo a competencia, porque esas empresas ainda non tiveron tempo de comprar eses trenes. No resto das vías que hai, no resto das rutas que hai en España, non hai esa problemática, só pasa en Galicia e en Extremadura. De feito, está a Comisión Europea botando a bronca dicindo que hai que facer un plan a 30 anos para esas vías que se fixeron dun ancho diferente, cambialas e poñelas do ancho estándar, porque senón é un despropósito. Entonces, e ainda hai outra máis. É o tema da enerxía. Cando construíron a vía, puxeron os subestacións para alimentar a alta tensión, que é de onde collen a enerxía os trenes, e o tramo que hai entre Zamora e Ourense é moi largo para a longitud habitual alimentada por as estacións. Entonces, por eso están construindo ou están acabando de facer a que están facendo en Villeriño. Capaz de acomodar. Se sumamos todo eso, de que non poden circular todos os trenes que en teoría caberían, porque non hai 2 vías en todo o tempo, nin hai enerxía suficiente. Encima, tampouco hai trenes suficientes, porque teñen que ser especiales para poder chegar hasta Santiago. Digamos que, inda que queiran poñerse a poñer máis trenes, é complicado. É un problema de inversión de fondo. Despois, vindo a cousas máis cercanas, pois tamén, cando fixeron o proxecto da estación,
proyectaron un parking moito máis grande. Agora mesmo xa está cheo, co poucos, o sea, cas poucas frecuencias que temos o parking cheo de todos os días. Tamén hai que presionar para que esas obras se fagan completas, porque senón, o sea, pan pa hoxe, fame pa mañá. Digamos que iso referente á infraestructura. Despois hai outro agravio comparativo, o sea, revisando todos os horarios de todas as estacións polas que circulan os trenes de alta velocidade en todo o territorio nacional, en general, os trenes, o sea, todos os trayectos ou todos os servicios teñen unha chegada a Madrid prontiño, o sea, teñen as 8:30, as 9, as 9:30, as peores teñen as 11, as 11:30, as nosas as 2 da tarde. O sea, aí hai un agravio comparativo moi importante e que temos que lutar, o sea, non ten sentido que, o sea, por un lado é que tampouco nos enseñan estadísticas, quizáis somos as estacións máis pequenas con menos uso e iso pudera justificalo, pero non nos enseñan ningún número, quizáis non é certo e simplemente estamos indo en contra. Entonces, hai varias problemáticas que temos que conseguir primeiro que Renfe nos dea datos e despois argumentarllas ben e dicir, a ver, que é iso. E xa para cerrar, matizando, o sea, construindo encima do que comentaba Rubén das firmas que se recolleron en Viana, as leccións aprendidas que podemos sacar foi, por un lado, cuadrou moi ben. O sea, escollemos unhas fechas que escollemos Día de Feira, eran as festas do San Antonio, entonces hai que aproveitar onde se xunta a xente, poñela a mesa ali, uns con outros van firmando. Despois, xuntáronse todos os partidos, ao Día de Feira estaban todos os partidos representados no Concello, todos os concellales estuveron ali, e iso tamén axuda que vexan unidade e tirar para diante. Entonces, de cara a que noutros concellos se poda facer algo parecido, hai que aproveitar. O sea, se hai unha misa grande, se hai unha festa, o que sea, a xente vai ir de motu propio ali, é máis fácil pillalos que se temos que ir casa por casa. Ok, moitas gracias, Inés. Vale, eu agora voulle dar a palabra a José Ramón, dicirvos que unha das primeiras actividades que temos é este mércores aquí na Gudiña, a partir das 6 da tarde, temos a grabación dunha curtametraxe. Nesa curtametraxe vamos a intentar representar a todos os colectivos que se sinten vulnerabilizados por estes recortes, tanto a xente maior como a xuventude, como a todo tipo de personas. Teremos a actriz confirmada, Benedicta Sánchez, porque creemos que é unha muller que representa ben tamén o entorno rural e os dereitos do entorno rural. Por a miña parte, pois poñerme a vosa disposición, o meu teléfono está disponible ás 24 horas. Unha vez máis, agradecervos a reunión do outro día, que creo que foi, repito, empática, coherente e resiliente, e que só nos danos moitos folgos que aquí estedes pois partidos de todos os cores e todos a unha. Doulle o paso a José Ramón. Gracias. Sí, bueno, boas tardes. Agradecer unha vez máis a presencia, porque a verdade é que é unha alegría e vamos de alegría en alegría, eu creo. Reconocer o traballo de todos, do voso lado, que non é fácil tampouco, e deste lado tamén podedes creer que hai xente que leva dedicado moitas horas a isto e que temos un obxectivo de ir de menos a máis, despaciño e boa letra. Por lo tanto, ao millón no principio os parece que a nosa actividade non é o suficientemente intensa como vos gustaría. A nos tamén nos pasa, pero creemos que temos que facelo así para dar pasos concretos. Eu quedame situado no general cual é o noso traballo e presentar un pouco a plataforma, despois vou dar a palabra a estes, que é o que teño o plan de traballo feito e o que ten que nos explicar o que queremos conseguir. Mirade, é unha plataforma ciudadana, algúns de vos, ou moitos de vos, creo que casi todos, sabedes que intentamos, hai dúas maneiras, decir que todos somos apolíticos e eso é mentira, ou intentar representar todas as tendencias, para que todo o mundo se sinta máis ou menos representado. De verdad que estamos na segunda, o decía Rubén, o reitero, se hai alguén máis que creedes que poda aportar para traballar, porque aquí de verdad que traballamos, non hai ningún problema en integralo, porque nos fai falta xente. Temos problemas con temas de medios, sobre todo de redes, porque dá muchísimo traballo, e non é facer é manter
o nivel alto e temos que manter o nivel alto en medios de comunicación e sobre todo en redes sociales, porque por desgracia, desde o meu punto de vista, pero é así, pero agora son as que mandan e, bueno, pues aí estamos un pouquinho coxos e onde necesitaríamos algún apoio e co ánimo de traballar e de construir. Empezamos por Inés de Viana, ingeniera de telecomunicacións e, bueno, pues está un pouquiño en todo o traballo do día a día, de verdad, moito traballo e moitas horas que lle leva dedicado, ou se xa non me equivoco, Begoña, sempre chamo Verónica, é abogada, é de Chandoiro, está máis cos temas legales, por a lista Carolina. É portavoz. Bueno, sí, portavoz, claro. Carolina da Gudiña, que conocedes máis ou menos, porque é un pouco máis do país. Orestes, a pedra, eu creo que angular xunto con Rubén, deste traballo, e é informático, e aparte é o que leva traballado máis, e vamos a ter que pasar un tempo a agradecerlle, porque leva dedicado moito tempo xunto con Inés. Rubén, todo o tempo do mundo debímoslo coller de vacacións, porque dame a impresión que jodimos as vacacións, non vos vou presentar a Rubén Ríos, da Gudiña. Eu non sei como definir a Rubén, é unha persona de Iki, e creo que é a miña maneira de definirlo, porque ao final é o que nos une, e o que nos une todos estos somos os que somos de aquí. Eu chamame José Ramón, son de Castromil, vivo en Berín, son gandeiro e, bueno, represento un pouco máis ao sector primario e intento pôr un pouco de experiencia, que algo de experiencia no mundo reivindicativo teño, porque levo toda a vida dedicado a reivindicación do mundo agrario e gandeiro, e intento pois un poquinho parar a Rubén para que non lle salta a chepa ao alcalde de Vigo, que tamén lle quería facer algún chiste fai. En principio, eu creo que temos un equipo bo, fainos falta máis xente que traballe e en principio, pois, entendemos o traballo como unha primeira etapa desde agora hasta a primeira semana de setembro ou a última de agosto. Eso decía Rubén, que non o temos claro e aí temos que darlle unha volta hoxe. Ese período é o período porque parece ser que en setiembre hai unha recomposición de lugar con todo o traballo de Renfe. Según nos dicen, isto empezou agora en junio, porque en junio tiñan que se incorporar as outras compañías privadas e non se pode incorporar, polo que decía Inés, da diferencia do ancho de vía en Ourense, e, bueno, que foi un tema que en setiembre van a retomar. Por lo tanto, temos que facer forza onde temos que facer, que é no Ministerio de Fomento, diante do Ministro e diante de Renfe, para convencelo que en setiembre temos que ter un servicio completo para ir a Madrid. O importante e o que reivindicamos é ir a Madrid e estar comunicados. O AVE é para larga distancia, por lo tanto, ir a Madrid, se algún baixa antes, non pasa nada. Para dividir en dous períodos. Un primeiro período de traballo interno na zona afectada, que é o que empezamos hoxe, e o que vos vai explicar Orestes con detalle, que ese xa o temos moi delimitado, fundamentalmente é coller firmas e facer asambleas informativas ou reunións informativas, xa temos algunhas feitas, para facer forza e para facer corpo, porque ao final a plataforma pode ser moi ciudadana, pode ser moi paritaria, pode ser moi neutra políticamente, pero se non ten respaldo detrás non é nada. Entón temos que ter respaldo detrás e neso un traves, non? Temos que facer unha complicidade suficiente para que haxa a forza necesaria para que todo o mundo este detrás da plataforma e dos alcaldes. Depois a segunda etapa é un pouco máis de cara fora, que temos un pouco máis verde, pero que temos que traballar nela tamén. Son 3 ou 4 ou 5, non sei, actos puntuales, e faremos algunha reunión para participar con polo menos dous grandes actos reivindicativos, que iso xa o falamos onte cos portadores. Unha gran manifestación, xa veremos onde, e un acto na subdelegación do goberno en Ourense pedindo os cambios. Hai que pedir as cousas a quen as pode cambiar, neste caso é o goberno do Estado. Dentro dese enfoque general, a primeira parte vou explicar agora, Orestes, témola moi detallada. Na segunda parte, 3 cousas. Estamos pensando en facer actos en Vigo, en Ourense
en Santiago, e en Coruña actos pequenos, pero actos lúdicos, non moi reivindicativos na primeira parte. E depois, según isto, e Madrid, e según isto vayan crescendo, porque na reivindicación é fundamental e a xente nota enseguida cando algo vai subindo ou vai baixando. É dicir, se tú vas nun acto de protesta de menos a máis, sumaseche todo. E hai un sexto sentido, cando a cousa vai a menos, a xente desaparece porque a nadie lle gusta perder. Entón, temos que dar a sensación, e iso ao principio vai nos ir en contra, pero despois vai nos ir a favor de que isto vai subindo. Os primeiros actos son máis lúdicos, os últimos son máis reivindicativos, e que quede claro, é a primeira etapa hasta septiembre, pero de septiembre a diciembre habrá outra, de diciembre a junio habrá outra, bueno, ou pago tren, ou seguimos na loita. Por miña parte nada máis, deixo xa a palabra e... Gracias, José Ramón. Gracias, José Ramón, por la presentación y por haber presentado también al equipo. Muchas gracias a todos los que estáis asistiendo hoy. Os agradecemos que hayáis encontrado este rato, este tiempo para compartir también con nosotros un poco lo que os estamos proponiendo desde la plataforma. Tenéis delante de vosotros una ficha en la que os hacemos una llamada a ayudarnos a organizar el trabajo de la plataforma. Como os decimos, en la plataforma ahora mismo pues somos unos pocos, ¿no? Desde el pasado sábado 7 de junio que empezamos todo el trabajo, prácticamente somos el doble de los que estamos aquí, porque hoy sí que faltan algunos compañeros, ¿no? Pero no estamos presentes en todos los territorios. Necesitamos apoyarnos en los recursos que ya hay en el territorio, ¿no? Ha sido fácil en Viana, ha sido fácil en Almodiña, ha sido fácil en Berín. ¿Por qué? Porque ya hay gente de la plataforma directamente implicada. Necesitamos la implicación del resto de los territorios y vosotros sois nuestro apoyo en el resto del territorio. Lo primero que os queremos pedir es, por favor, una persona de contacto, ¿vale? Seáis vosotros, sea una persona de vuestra confianza, que nos ayude con el resto de las actividades que vamos a tener, que os vamos a proponer organizar, ¿vale? Sí que os proponíamos que lo hiciéramos cuanto antes, porque pensamos que de cara a aprovechar las oportunidades, que yo creo que alguien, no sé quién ha sido también, que ha dicho, es que hay feira o hay tal acto en tal sitio, ¿no? Que intentemos aprovecharlo en la medida de lo posible, ese efecto de que viene gente, de que les podemos reunir a todos y es más fácil enfocar el mensaje, ¿no? Lo siguiente que os queremos pedir es que nos ayudéis también a que conozcan qué es lo que estamos haciendo y a través de la comunicación con los vecinos. El bando municipal es una de las herramientas que tenéis en vuestra mano, cualquier otra que se os ocurra. Algunos ya nos habéis dicho, vamos a enviar al alguacil, a cada pedanía, a llevar información a cada uno de los vecinos. Adelante. Un matiz. Se lo damos nosotros. Todo lo que pasa aquí, tanto el guión dos vídeos como ese papel o bando e demais, vos lo solicita a plataforma, ¿vale? Para que vos imprimades e envíedes, perdón. Sí, es material, es algo que nosotros ya disponemos, en el caso, por ejemplo, de la queja que estamos promoviendo, y cualquier otro material sí que lo que haremos desde la plataforma. Una de las cosas que también nos proponíamos era en aquellos concellos donde veáis que es necesario organizar una reunión informativa. Es posible que toda la población todavía no sea muy consciente, sepa que hay un problema con el tren, pero no sabe cuál es, ¿no? Fijaos lo que os ha contado Inés, no es solo un problema de horarios, ¿no? Parece que son más cosas y hay que ser capaces también de que la población lo entienda, ¿no? Entienda por qué estamos moviendo eso, ¿no? Y también en esas reuniones nos ayudaría a encontrar personas que quieran implicarse en la organización, que nos ayuden a que quieran comprometerse con lo que estamos llevando a cabo y crear esa red, ¿no? de movilización. Antes hablábamos de la movilización, no se empieza hoy y se dice, venga, mañana nos vamos todos a una manifestación. Eso no va a ocurrir así. Va a ser un proceso que vamos a tener que sembrar para ir recogiendo, ¿no? Y eso es algo que nos va a llevar tiempo. Y también os pedimos que si conocéis en vuestro territorio personas de asociaciones, ¿no? O empresarios o otras personas que pueden ser un nexo, ¿no? O que son referencia también, que nos ayudéis a identificarlas para contactar con ellos y que nos ayuden también a llevar el mensaje, ¿vale? Desde cualquier entidad, asociación cultural, deportiva, vecinal, un poco todo, ¿no?
con la idea de explicarles cuál es nuestra reivindicación y ver cómo se pueden sumar. Ya, sobre todo una cosa sobre esto de las reuniones, donde consideréis que sea necesario. Antes hablábamos de que en algunos lugares el boca a oreja está funcionando tan bien que los detalles no son tan importantes, sino que la gente ya está comprendiendo cuál es la reivindicación. Decidnos vosotros cuál es la necesidad de hacer esas reuniones y cómo podemos llegar a más gentes. Un matiz, perdona. Hai algúns concellos que xa nos chamaron asustados dicindo para a reunión informativa, pero que ao mellor non xunto moita xente, non fai falta facer en todos os concellos nesta primeira parte a reunión informativa, non todos os concellos van ao mesmo ritmo. Entonces, aí o que nós queremos axendar dentro dos próximos 10 ou 15 días, aunque como falamos onte contigo nos dividamos de 2 en 2, estar presentes nos concellos que os solicitedes para estar con esa charla informativa, pero que algún outro concello dice, pois un pouquiño máis adiante, cando xa xunte a todos os veciños no punto que vai a tocar Orestes, ven alguén da plataforma e volvedenos trasladar o mensaje. Non vos sintades presionados porque teña que ser ahora, porque somos conscientes de que como plataforma tamén nos temos que amoldar as vosas realidades. Perdón. Sobre sumar, ¿no? Yo creo que está claro, ¿no? Cómo estamos, desde nuestro punto de vista, la plataforma es una plataforma vecinal y todo el que esté y quiera implicarse y comprometerse será bienvenido. No le vamos a poner colores, si alguno los tiene están fuera de la mesa y estáis invitados a participar todos. Todos vosotros, todos los grupos políticos que están presentes en los ayuntamientos, los vecinos a título individual, asociaciones, etc. No queremos que esto se entienda como que los vecinos puedan entender en un momento dado que, mira, no voy a participar porque esto va de algo que no va conmigo, ¿no? Ahí hay alguien que a mí no me gusta que esté ahí. No se trata de eso, se trata de sumar y precisamente que estén todos para que nadie pueda decir, ¿por qué no estoy ahí? Debería de estar ahí, ¿vale? Está mi vecino, están mis vecinos. Os queremos pedir que valoréis hacer un vídeo institucional, una declaración institucional desde vuestros concellos en la que estéis presentes todos los grupos parlamentarios. Es importante que se vea esa unidad. En algunos, bueno, aquí sois todos representantes del ayuntamiento en una medida u otra, pero creemos que en ese apartado de sumar tienen que estar también el resto de fuerzas políticas. ¿Por qué? Porque el mensaje tiene que estar claro, ¿no? No se trata de unos u otros, sino que se trata de que somos todos a los que está afectando esta situación, ¿no? En este sentido, nosotros os ayudaríamos también con el guión de esta declaración institucional, os ayudaríamos a prepararla y a apoyaros un poco para hacerlo. Cando dicimos guión non vos asustedes, será algo sencillo porque vivimos no momento, sabéis que xa somos casi todos a xeración da barra espaciadora, como dure máis de 30 ou 40 segundos e demais, entón será unha frase que creo que ten que por aí, neste caso estamos todos de acordo, que iso vai impactar moito a veciños e veciñas, que ante unha situación aí, así todos sumemos nunha soa dirección, entonces aí van a ser cousas moi sinxelas e escuetas, vale? Y luego lo que os queremos pedir es que nos ayudéis a identificar en vuestro territorio cuáles son una festa, una xuntanza de algún tipo, cualquier evento cultural, y que no solo identifiquemos esos momentos, sino también los lugares en los que hay esas xuntanzas, ¿vale? Supermercados, farmacia, iglesia, cualquier lugar donde la gente acude cotidianamente y donde se encuentra, donde puede participar por ejemplo, en firmar las quejas que estamos promoviendo que se le ven al Ministerio de Transportes. Aí nos identificamos puntos quentes, son aqueles que non hai que ter chave para abrir un punto. Verbena, festa, andaina, puntos quentes. Locais chave, espazos chave, son aqueles espazos que hai que abrir con chave.
farmacia, taberna e demais, incluso igrexa, porque imos vos trasladar tamén po cura da parroquia 2 liñas para acabar cada misa, porque que pasa? Se imos ir de menos a máis, como empecemos ahora, e non se siga, o que temos que conseguir é que na taberna se este falando desto. Mira que se xuntaron, mira que outro día vin nesta prensa isto, entón temos que conseguir que sea o tema a falar, porque sabes que están pasando outros temas no noso entorno que son máis potentes co noso, entonces nós temos que intentar que deses temas non se fale e se fale desto. Entón temos que entre todos, entre todas, facer forza para que o tema a falar sexa este. E sobre todo outra cousa importante que pasou outro día en Viana, que é que os veciños, que é o que decimos nas nosas charlas informativas, se fagan suscriptores do mensaxe e da firma. Outro día en Viana unha persona parou un señor que iba no tractor e dixo, baixa. E o que podemos facer hoxe non nos deixemos como ya. Baixa que están aquí, firma. E firmou. Ya había unha frase que se escutou outro día en Viana que nos la dixo Suso emocionado. A frase foi para unha vez que estamos todos de acordo, vale, temos que incentivar e motivar eso. E outro punto importante, como dicía Orestes, é identificar eses espazos chave e esas zonas quentes. Precisamente porque sabemos que hay pequeñas oportunidades, comentábamos, la feira de Viana fue el día 13, ¿no? Por eso organizamos una reunión informativa un par de días antes, ¿no? Para ir viendo un poco cómo podíamos continuar. Y sí que os pedíamos cierta diligencia en disponer de esta información con la idea de ayudaros a planificar también las acciones para recoger las firmas, ¿no? Que es nuestra primera gran acción ahora, ¿no? Recoger cuantas más firmas de queja posibles, precisamente para demostrar que no somos estos que estamos aquí, estas personas nada más que estamos aquí en esta mesa, sino que hay un protestando por la situación. Pues hemos puesto una fecha del 20 de esta semana. Sabemos cómo estáis todos también, cómo están vuestras agendas, tan pronto como sea posible disponer de esto para que podamos ayudaros a organizar esos puntos y esas recogidas. Os proponemos también una movilización pública, que busquéis un momento en el que preparar una concentración o algún tipo de manifestación en vuestro concello, ¿no? En vuestro territorio. Nosotros os ayudaremos, si nos gustaría prepararla con antelación con vosotros, con la idea de hacer un llamamiento a la población, de preparar también nuestra asistencia para demostrar ese apoyo, y eso es importante que estéis todos participando, ¿vale? Porque eso é o que nos vai a manter vivos durante todo o verán, tendo noticias, pero que despois levaredes 20 días con esta mensaxe e ainda chegará alguén que diga que estades facendo. E ti vas dicir, ai, pero non me digas que non te enteraches. Pois non, porque hoxe temos unha sobrecarga de contidos que non vos podedes imaginar. E a xente vive moita no seu mundo e nós temos que intentar ser capaces de chegar a elas e a eles. Entón, este tipo de concentracións nos vosos concellos, aí, cartel, que para aí xa teremos o cartel da manifestación, porque o objetivo é firmas e el gran día. E el gran día. Nos identificamos que o gran día é semifinal. E a final sería a negociación. E como ben decía antes José Ramón, e se esa final a perdemos, vamos a xogar outra pois liga. Vamos primeiro a esta, perdona. Cuando vosotros sois los que conocéis vuestro territorio, nosotros en algunos tenemos un poco más de experiencia o los conocemos de una determinada forma, pero sois vosotros quienes mejor conocéis eso. Nada, simplemente recordaros algunos consejos que damos de cara a abordar esto, ¿no? Por favor, intentad que toda la población se sienta representada. Yo sé que vosotros sois los representantes del ayuntamiento, pero tenéis otros compañeros detrás también, que igual no son de vuestra fuerza política, con los que igual en este momento no estáis de acuerdo en otras cosas, pero creo que es importante demostrar que en esto estamos todos. El otro día en Viana pasaba una cosa, yo me pude escapar un momento durante la mañana y el concejal estaba Carmen, ¿no? Carmen veía a algún vecino y decía, ¡hey, ven para acá!
estaba allí también Suso o Miguel y decían, ven para acá, que eran de otra fuerza política, ¿no? Y eso era lo... Bueno, mira, a mí se me ponen los pelos. Eso es muy emocionante, ¿no? Conseguir que la gente se implique y que se impliquen todos, sin importar de dónde, quiénes son los que nos hemos sentado en esa mesa, es muy emocionante. Así que os animo también a que estéis en vuestros concellos, que seáis capaces de conseguir que vuestros vecinos se impliquen de esta forma. Nosotros ahora mismo hemos iniciado una campaña para recoger firmas de queja, ¿vale? Son quejas individuales al Ministerio de Transportes. Os podemos facilitar copias, os recomendamos que se puedan imprimir y recoger en los concellos. Y otro ejemplo de ciudadanía, ¿no? Hoy ha venido un vecino y me ha entregado un taco, pues así que he dicho, ¿pero cuántas me has traído? He llegado a casa y las he contado, eran 56. Era un vecino, ¿vale? Era un vecino, ¿no? No era un bar que tiene mucho paso, un supermercado o otra cosa, ¿no? O sea, la gente está sintiendo que hay que protestar por esto y se está animando a colaborar. Y luego nada, si cualquier personal voluntario que identifiquéis que pueda participar en la plataforma, ponerles en contacto con alguno de nosotros, ¿no? Como decía Rubén antes, nuestro objetivo es disponer de datos que demuestren que esta plataforma y este movimiento no es trivial, ¿no? Sino que hay un apoyo por detrás, generar ese sentimiento de pertenencia y sobre todo que la movilización que sea continua. Y a esto, si tienen alguna idea, aparte de las que están ahí, esto es una folla de ruta que debemos respetar porque creemos que así iremos nun camiño correcto, pero aí, por favor, agora José Ramón dará paso a Begoña, pero despois estades aquí porque queremos escoitarvos, porque sodes pieza fundamental en todo isto, como tamén facemos nas charlas informativas que o veciño e a veciña nos den as súas ideas, porque xa tanto da Mequita como de Viana a xente ten unhas magníficas ideas. Outra cousa é como se plasman no menos tempo posible, pero toda a idea é benvida. Gracias. Nada. Xentes temas xurídicos. Bueno, buenas tardes a todos, moitas gracias por venir a todos. Bueno, queríamos comentar que en relación a que dice Rubén de a cortometraxe, pois aí van a reflexar problemas que estamos vendo día a día. Vou empezar por un tema moi concreto, debido a que, a pesar de ser xurista, tamén nestes momentos, por temas persoais e familiares, estou me dedicando a ser cuidadora das persoas maiores, pola lei da dependencia. Entonces, o que estou comprobando nestes meses que levo é que a raíz, desde que o día 9 de xuño xa non funciona este tren, pois que os nosos maiores non reciben as visitas e non van a poder recibir as visitas que hasta agora recibían os familiares que viven fora de aquí. Importantísimo. Entonces, organizábanse, pois moitos deles teñen varios fillos e organizábanse as semanas, entonces unían os días de traballo, días libres e demais, e entonces viñan a primeira hora, por exemplo, un caso en concreto do que podo falar, viñan desde Madrid, viñan a primeira hora, botaban todo o día, e o día siguiente iban ou incluso o segundo día, a primeira hora da mañá no tren das 8, e chegaban a Madrid para poder seguir desempeñando a súa vida diaria. Ahora mesmo eso non pode ser posible. Que vai a suceder con isto? Pois que se vai a producir un illamento, vai a producir un incremento de soledade, porque se necesita o que se chaman visitas vitamina. Según é necesario os amigos vitamina, pois tamén é necesario as visitas vitamina no ámbito familiar, e sobre todo por protexer o interés superior dos nosos maiores que, sobre todo nesta zona, na provincia de Ourense, en esta zona en concreto, como todos sabemos, a poboación é de idade moi avanzada e necesitan moitos cuidados e sobre todo pois moitos mimos, tanto das persoas que os cuidamos como dos familiares que están fora. Eso por un lado. Despois, en cuanto a posibilidade en cuanto ás instalacións da estación, que eu xa no seu momento mandei tweets a Renfe e demais,
pero vamos, que pasou de todo. En cuanto á lei de accesibilidade de persoas con mobilidade reducida, pois é moi importante ter un ascensor, un elevador en condicións. Esa rampa é insufrible, non só para as persoas que van nunha silla de rodas, como ocurriu cun familiar meu, porque gracias a Dios sí é verdad que Renfe ten unha asistencia moi boa para acompañar as persoas que necesitan ir nunha cadeira de rodas, pero sí é verdad que incluso eu como viaxeira, pois esas maletas que levas, pois é insufrible subir e baixar esa rampa, e sobre as escaleiras xa nin falemos. Eso por un lado. E tamén é unha zona arriba no andén onde este habilitada para o clima que temos en Agudiña, porque hai veces que tamén personalmente me tocou sufrilo de esperar máis dunha hora o tren e chegar con fiebre a Madrid, porque é así. Bueno, despois, outras consecuencias posibles, a pérdida de traballos. Unha, empezando directamente pola estación de Renfe. Desde o día 9 de xuño, cando se suspenderon estes servicios, xa reducirse o número de vixiantes de seguridade. Eso xa de entrada. Non sei ata que punto vai afectar as persoas que axudan a unha persona con mobilidade reducida, non sei se tamén lle afecta, porque ao haber menos número de trenes, pois o mellor é necesario menos número de persoal, incluso limpieza, etc. Despois tamén vai afectar a isto, por exemplo, que está sucedendo en Viana. As persoas que ocupan un servicio público, que son funcionarios de administración, o enxeñero de agraria, pois ata agora levaban sin el un ano ou así. Pois ahora conseguiron, por que? Porque había como chegar aquí. Ahora mismo, se nos suprimen isto, probablemente esa persoa pida outro destino. Ou igual que os mestres. Ou igual, o caso contrario, persoas que viven no rural, que están traballando en Orense como médicos, e van e veñen todos os días. Bueno, outra das consecuencias que pode haber, que se enlaza, debido a que puxeron os buses, que puxeron os AVEs, adaptouse os autobuses que conectan desde Agudiña, tanto dirección ao Barco de Valdeorras como dirección Verín, o sea, hacia Valdeorras e hacia Verín e hacia outros puntos, e viceversa. Entonces, o que se estos aves deixan de parar, estos trenes deixan de parar, posiblemente suframos un efecto dominó e retiren esos buses tamén. Que ocorre? Que entonces as persoas que vivimos no medio rural máis illado, como no noso caso Valdeorras e un Sandoiro, a pesar de que no meu caso teño que utilizar ese servicio baixo demanda, pero que eso é o de menos, pois pasan varios autobuses polo cruce do meu pobo. Outros pasan por diante da casa, estupendo. Pero o que quero decir con isto que deixaremos de ter a oportunidade de facer xestións, de irnos a nosa consulta médica, como pode ser no Barco de Valdeorras, no hospital, ou incluso en Verín. Bueno, eso o da xuventude. O da xuventude, moi importante. Desde o pasado lunes aprobouse que as xuventudes entre 18 e 30 anos van a recibir bonificacións incluso dun 90% por poder viaxar en aves e demais. Que ocorre ca nosa xuventude? Porque non vai a poder porque aquí non para o ave. Entonces, eso é unha limitación en toda a regla. Sí, poden utilizar, pero índose a Ourense. Que supón eso? Un maior gasto. Toca a capacidade económica, de aí a capacidade de aforro, e de aí a un menor poder adquisitivo, o que conleva o aillamento, o empobrecemento e unha España a doble velocidade. Merece un aplauso, dadlle un aplauso porque... Moi ben. Pois, acabache, Reina? Sí. Perfecto. Bueno, pois agora este é un pouquinho de traballo que dicindo sábado estuvemos artellando e agora nada, é un momento... Eu digo vos que o WhatsApp non para. Se só fora o WhatsApp, é importante que... teléfono e as conferencias. Que non dixemos outra cousa, a forma de comunicar con esa persoa de contacto, por favor, que controle o correo electrónico e entrar no Drive tamén, porque nós traballamos todo, o WhatsApp si é un pouco, pero a medida que vayamos avanzando vai haber máis comunicacións, vamos que o efecto da bola de neve que vai baixando pola montaña cada vez sea máis grande, entón é interesante que esa persoa, chico ou chica, que nos dedes de contacto, pois por favor damos un acceso ao noso Drive, que o Drive, po que non nos saibades, é unha páxina onde se poden cambiar as cousas en tempo real e aí pode deixar as súas aportacións esa persoa. Perdona, José Ramón. Non, o mismo, eu agora gustaríanos escoitarvos, creo que non sei se nunha primeira ronda era bo que falarades todos ou a maioría,
Non se tratase de aportar hoxe ou cualquier outro día, de vista eu creo que nos conocemos todos os que estamos aquí, pero era hoxe ver o sentir voso tamén como vedes isto, e se hai algunha cousa que vexades que está mal tamén é bo que non lo digades, porque é imposible facer todo nin regular, cuanto menos. Tamén quería que, falei da reunión que tuvestes cos alcaldes, tamén quería que darlle as grazas aos portavoces o outro día, porque a verdade foi super fructífera esa reunión onde aportaron ideas, incluso nos dixeron cousas que non sabemos, porque a veces, si credes que en todo o discurso en algo nos equivocamos, pois ainda nos estamos formando, vale, con toda a información e demais. Entonces, bueno, é un pouco o vosso momento. Isto só vai empezar, despois vai só. Mira, con respecto ao tema dos outros, que xa falamos outro día, pero acabo de... Identifícate para que... José María Lagudiña. Hai unha cousa que xa sabendo a problemática que deberíamos incluir, sobre todo no tema do ascensor e da accesibilidade, era sabendo a problemática que eran os responsables de Kogami e Cofance, Anxo Queiruga e Víctor, vale, os dous, tanto un como Anxo como Víctor, conocen a problemática que son a Cofance e a Confederación de empresas ou Kogami a Confederación Galega de Minusválidos, e despois aquí a nivel nacional que agrupa a 38 a máis de 2,5 millóns de persoas con discapacidade e Cofante. Eles xa sabían da problemática e estarían dispostos seguramente a falar, a vir e incluso a facer un vídeo, porque eu con Víctor xa alguna vez comentara que querían facer, porque tamén hai un rapaz aquí que vive en Barcelona que está discapacitado, está dentro da directiva catalana, e querían facer un vídeo ou unha reivindicación polo tema de iso. Unha cousa que vai a ter muta, sobre todo no tema das paradas, pero sobre todo no tema da accesibilidade, é que as confederacións de persoas con discapacidade ou con capacidades diferentes podan estar apoiando. Pois iso parece-nos fundamental. Sería... Levanta. Sí. Boas tardes, son Emilio do Concello de Trasmiras. Falastes dunha declaración institucional. Eu creo que a maior declaración institucional que se pode facer desde un Concello é aprobar ou levar a pleno, que é a representación dos veciños, pois unha moción. Eu, no Concello de Trasmiras, levei no último pleno que se celebrou, foi votada favorablemente por unanimidade, e eu creo que é o primeiro paso, é dar traslado dise documento, que iso é un documento, a todos. Eu iso é o que non entendo e é o que vexo que ao mellor noutros sitios non se están facendo. Eu creo que iso é o primeiro paso xa. Que é un documento, non é unha declaración institucional. É un documento onde nos temos que mollar tanto no texto como no texto como nos votos. E aí estarían representados todos os veciños de cada un dos nosos concellos. Pero iso temos que gravalo para trasladalo tamén ás redes para que a xente tamén o vexa. Quero dicir, a parte do documento... O que se aprobou en Trasmiras paso no documento cando queirades. E aí é onde se te reclama. Pois eso, foi unha decisión política. Esta retirada de servicio ten que ser unha retirada política ou volverlo a restaurar. Non queda outra. Entonces, reclamalo da forma oficial que é como corresponde. Entonces, a partir de aí eu creo que en todos os concellos, por lo menos de todas as comarcas afectadas, teríamos que aprobar ou teríamos que levar, sea conxunta ou sea de forma individual ou como sea, pero en todos os concellos debe haber unha declaración formal dun documento donde se vexa cal é o interés de cada concelleiro. Basándonos a que aprobastes vos, que basándose no modelo que se aprobou na Diputación, que foi unha conxunta dos 4 grupos políticos, que foi por unanimidade. Ese é o modelo que se está aprobando en casi todo o debate, porque é institucional. O único que se reclama é non se reclama que se lle quite nada a Vigo,
que neste caso non se lle tal, Non é por qué. non é por qué, pero que a non nos quiten o noso. Totalmente. Que non, se eles queren máis trenes, que lle poñan un tren español. Espera, vamos a responder, dame un segundo. É que, e iso hai que facelo en distintos porque iso vai nos xenerar prensa. O Concello tal fai isto, o Concello tal, entonces cada día vamos a estar en prensa por este tema, entón vai dicir, pero isto é todos os días mismo, non, cada día é un Concello, e iso é fundamental para o que falábamos antes de que todos estes días, todos estes meses, cada día ter unha nova. Non é fácil manter a atención mediática. Atención. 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 Eu son Amador de Xinzo. Hola, Amador. Quería entender que esa moción facilitar la voz para que sea igual para todos, non cada un facer unha... Pero aí É que non xa aprobado, xa mandaron. Entón, nos facemos unha pregunta, os que teñades aprobada, facendo a Sería chega. moi importante, pero aí se nos podedes axudar. E despois, creo que o vídeo non ten nada que ver ca moción. Non, Entender que hai que facer un vídeo e que vos pasamos a vos. Sí. Nos damos tamén leña nas redes ou esperamos a que faga? no, todo ten que vir a través da plataforma, vale? Unha vez que se colga nesa plataforma, nos, se o vemos apto, que a veces pode estar o mellor por sonido ou por outra cousa, porque a calidade hoxe, ou haber tanto contido na rede, este que ser a mellor posible, e nos damos o apto. E despois, bueno, pois eu teño que decir que habrá concellos que teñen máis facilidade para coller firmas ou non. Eu mañá vou ter unha cea con 120 personas. Genial. Entonces sería bo ter os papeles a man. O sábado hai o fin de curso do conservatorio na verdad 250 pais. O que non sei, ali non hai plataforma constituída, non sei se mentras xurda pode vir alguén ou coordinamos, empezamos a coordinar xa así para que haxa unha mesiña ali ou se teres algún tipo de, non sei, de identificación. En Xinzo que día é a feira? O 14 e o 27. Acaba de ser, foi o sábado. Nos aí non Hasta o 27 non hai. non Pero hai cousa, é dicir, nas piscinas climatizadas non ten necesidade de estar naire, podes poñer, é dicir que claro, é importante que nos remitades nos espazos chave collendo Sí, sí. que sea así. Aí contade con eles, pasamos vos a, digamos, o argumentario básico para que o que vai a firmar sepa que é o que estamos pedindo, que vai ser un resumen desto que estuvemos contando agora, máis o formulario, que de momento vai con unha teixa que xa é que estamos utilizando, estamos traballando en ter outras, pois como máis argumentadas en dereito, pero sí, aí contande coa documentación. E despois teño que dicir que a mí outro día non se me convocou, eu había quedado en formar parte amigo sábado, non me dixo nada. Chemite a deshora. No, chamácheme a deshora, chamácheme un momento creo que da reunión. Pois disculpa, por eso fixemos punto por punto Ahora ahora. agradecer porque era garfosta do pueblo. Mira, pois non hai mal porque por venir Quero dicir que, bueno, non acudín porque naide, sei que me convocaron a esta, pero non ha quedado, igual. Para a próxima. Tamén unha cousa, intentaremos ter algunha reunión con vos telemática, vale? No, Porque isto é... a maioría. Claro, entonces, isto é para a primeira, pero despois hai cualquier cousa que vexamos que, pois, oye, conectámonos a unha hora porque isto é de moita zona de... Despois, nos que nos pilla un poquinho máis rexos da Gudiña, sí que está Emilio, pero non sei se acudiu algún alcalde máis de por ali, ao mellor, igual é importante que a cabeceira movera un pouquinho ali a Porqueira e os outros concellos, porque ao mellor está un poquinho dormido, non sei, Sandiás, Igual non están activados, igual hai que... Eu vou castro, pero non... A outros concellos, por exemplo, que acaban de nombrar, eu creo que non están No, pero quero decir que é importante, ao mellor a nivel comarca... Pero aí tedes unha lista que é designarnos as asociacións, empresarios, agora Melissa decía, Mago Teto, aí tedes nun punto que identificar que asociacións, que empresarios, que tal, aí podedes nos poñer. O Concello tal está sento e sumárnoslo para que nós despois tamén teñamos esa información, porque agora non a temos. Me permites un par de cosas sobre un poco también sobre esto de la información. Si queréis formularios, hemos traído alguno, ¿vale? Para que le echéis un vistazo también, si queréis llevaros alguno, os lo podemos pasar por correo, como sea, ¿vale? Y sobre los otros territorios, el ámbito inicial que le hemos dado, y digo inicial porque por algún lado hay que empezar, ¿no? Pues son las 3 comarcas, ¿no? Valdeorras, Beringia, ¿vale? A partir de ahí creemos que el ámbito no está limitado a ese territorio, ¿no?
tenemos claro que el norte de Portugal seguro también está implicado, ¿no? Y estamos avanzando con ello. También hay, no sé quién nos decía el otro día, pues hay gente que en lugar de irse a Orense a coger el tren, está viniendo a Gudiña a cogerlo por el aparcamiento, porque resulta que aparcar en Orense es un infierno, ¿no? Además cuesta no sé cuánto. Es decir, que estamos identificando estamos identificando que el territorio no es la línea que afecta bastante. El territorio no es como inicialmente pensado. Vale, pero Eu vou poñendo as veces para... pero déxame facer unha reflexión con respecto a eso. Hai outro tema. Outros obxectivos, que xa gravamos un vídeo outro día nas... Dimos? Non vou por el total, pero sí lle vou decir o obxectivo. Outros obxectivos que temos desde a plataforma é chegar á xuventude. Vale, é dicir, para iso temos vídeos como Esther Esteve, de Digo Choeu e demais, que explican a xuventude como facer. Entón, se ides ver X vídeos nas redes sociais, en algún entono cómico, como puido ser outro das vías e demais, que o que queremos conseguir é a movilización da xuventude e chegar a eles, porque temos que chegar a todos os públicos, a xuventude, mediana edad, maiores, e aí estamos creando unha estrategia de marketing digital para poder chegar. Teño 5 veces pedidas: Felipe, Rafa, Néstor, Luciano e Ordeón. Alguén máis? Para partir de ahora? Vale, díganos. Venga, Felipe. Vamos a ver. Felipe Lubián. Somos alcalde de Lubián. Sobre a moción, nos temos vamos a facelo o venres nun pleno que imos ter, copiada de unha escuela de Sanabria que tamén xa levaron a cabo en Villar de Ciervos, pero claro, vai ca estación de Otero, pero podemos facer outra, aprobar dúas e a outra cara da Gudiña, porque a xente dali de Lubián casi todos veñen a Gudiña porque hai taxis e dali non os hai, que iso por unha parte. É dicir que tamén aporemos, eu mando as dúas a... Felipe, eu creo que tamén hai unha línea do Álvarez, parece que teño visto aí os Álvarez, non? O Álvarez para ali non hai ningún... Aquí, pois habrá, non sei. No, Álvarez non. Pero hai unha noticia hoxe. Hoxe hai unha noticia que me acaban de mandar, vai un momento con... Mañana, hacia Madrid. Porque non cabría, porque xa venderían en Vigo, duplicarían os billetes, non sei. Hai unha serie, como o primeiro día que pasou este tren, que chegou a Zamora con 40 minutos de retraso, o primeiro que iba, non sei se era o que viña de alá para cá, o que iba, o sea que fango para chegar pronto, leva 40 minutos de retraso o primeiro tren madrugador, nun sentido ou no outro, non sei cual. Sería o madrugador, será para Madrid. Pois con 40 minutos de retraso, e iso que non parou nin na Gudiña, nin parou... Isto é... As cousas tamén podemos facer unha chegar, porque podemos facer un tipo de... Sí, todo eso, como dicía antes José María, co tema das persoas con discapacidade, son ideas para as mentes creativas que temos dentro da plataforma para xenerar vídeos que vayan relacionados con unha reclamación social, pero a través de vídeos interesantes, incluso a pasarlo a influencers para que poidan facer algo con eso. Gracias. Rafa. Bueno, é un pouco insistir no tema da moción. Si xa hai unha moción aprobada por unanimidade na Diputación, pois que sea unha moción xenérica que... Podes non la pasar? Sí, pasamos na mancomunidade xa aprobamos, que cada día fagan un sitio para que se genere constante. Na mancomunidade xa aprobamos, na mancomunidade de Marín. A misma da Diputación. A misma. Eso está bien, que ya ahora estamos pasando unha lista, ou vamos a pasar unha lista para ter o contacto con os dos outros para facer unha especie de... Mando xe, vai co logo do Partido Popular, dáselle o logo, é a mesma que se puxo en todo o que se aprobou na Diputación, que foi negociada co Partido Socialista, con o Partido BNG e con Democracia Orensana. A ver, onde,
Outra das cousas que se leva falando sempre, Portugal, estáse insistindo a Portugal sucediendo. Non ven nunca naide, non empezamos porque é difícil, pero vamos ir. Temos que ir. Está na folla de ruta. Temos que ir personalmente a buscalos un día. E tamén andan enredados. E venderlo ben, é dicir, demais. Entón aí tamén hai que pensar como podemos sumar con influencer dali ou con alguén para redes, facer alguna historia, pero un dos obxectivos é ir alá onde es. Eva, algunhas cousas das que xa levan dito. fala un poquinho máis alto. O que levan dito que xa non o vou a repetir, o de Portugal tamén me parece que é un puntual. Eu o único que quería fazer unha pregunta, fundamentalmente, as solicitudes que estás, o sea, o escrito que estás facendo de, vamos, para o Ministerio, como se está facendo con esos datos? Estás metendo por registro dos concellos un a un ou ben en conjunto? Porque eu creo que sería importante, non sei como están facendo, pero individualmente, dando o registro de salida en cada concello, porque é unha maneira de controlar esa saturar o Ministerio que ya traía a saco, e non en conjunto. Idealmente, o seu sería personarnos ali, ir coa caixa de folios e ir un por un e bloquearlle a ventanilla o tempo que fose. Bien, pero falo da nosa ventanilla, nos dos concellos. Pero entón vamos... de salida vai entrar a eles de entrada, que van ter que reflexionar, saturarnos igual, unha vez. Pero tamén se pode mandar por carta, e así non vos bloqueamos a todos na ventanilla. Non bloquea. Eles día a día poden. Escoitas, non, é boa idea. Sí, es una buena idea, pero pensar que hemos recogido más de 500 en Viana, es inviable hacerlo. Colapsaríamos el concello. Lo colapsamos, que bien, ¿no? Bueno, es que pensar... Y si lo colapsamos, que bien. No, espera. Pero igual, si le mandamos un paquete con todos os folios un a un, unha persona do Ministerio teñe que dar entrada un a un. E encima teñen plazo de respuesta de 20 días hábiles. O sea... É o mismo. Sí, pero teñen canal de recepción de queixas por carta. Xa se está facendo así, todas son metidas polo portelo, todas están meténdose polo portelo. Claro, pero non será feito, que nos decía o mesmo, Néstor, era que non será feito. Hai concellos que ao mellor, en vez de meterla unha hora, teñen que meter de 20 en 20, vale. Teñen o que comprimir, vale, tú vas ao portelo, tú tens que meter a documentación e podela meter unha a unha, cada, como se vou eu, vai el, vai Rubén, unha a unha. Si vamos con 20, teñen que mandar un documento comprimido. Aquel documento collen as 20 e o que dice Inés. Despois, cada unha desas 20 teñen a que contestar en 20 días. Yo teme que as reclamacións tú poden facer esta semana tu presentador. Pues explícanos Claro, para entenderlo, porque yo he entendido otra cosa. Non podemos registrar 20 dun golpe. No, Unha a unha, pero de real. Sí, de real métense unha a unha, pero si teñen, ao mellor hai concellos que non a poden meter unha a unha, iso é o que estamos haciendo. Pois é o esforzo que temos que facer. Claro, tú 20 xuntas non as podes meter, tens que meteras de unha en unha, entonces é un esforzo pos concellos, pero todavía fai pouco meteronse, cando foi o tema das basuras, cantas se meteronse, tampouco van a ser 500 en Viana, non van a ser un día, podense ir en varios días metido, e o Ministerio tamén lle van a chegar, que a caixa é máis bonito e máis vistoso, tamén podemos ir ali teras todas en papel e un día facer o acto de chegar con 2 camións, con 2 trailers a Madrid, contar e presentarse ali como contar. Mantena 3 a mañá, xa sei. Exactamente. Nese caso, digamos que o traballo damoslle a eles, o sea, se Outro tamén te das, porque teñen que revisar. Sí, pero bloqueamoslle que nese día van ter que sacar, traemos os periodistas, hai unha cola que te mueres para entrar ao Ministerio porque non deixan. Eso tamén, pero outro, o físico de facelo, aí a boa idea porque vamos a saber noticia. O traballo funcionario vai ser o mesmo dun do outro, vai bloquear igual, pero o efecto mediático sí que ten razón. Chegar ali cun camión, un tal, aunque estén a mitad dos folios en blanco, vale, con protesta, xa verá. As fotos son as caixas. Iso é como cando regalamos pouca. Bueno, non son que ali... E os actos do viño, os actos que dixestes, o acto do viño, falar cos denominacións de origen, por con eso... Digo que nos é moi fácil conseguir firmas a inmensa maioría de nós. Onte, aproveitando a reunión dos tecores ali en Orbeós, entre os portazadores que firmaron que non,
aceptaron todos, mas os que requerimos a propia comida dentro do restaurante que nos tomaba a xente de Segovia, de Granada, de Quinto Pimiento, que todo o mundo se prestaba a firmar. En unha hora, 2 horas, tú non 126 firmas. Non é difícil de... Ahora, sí, más en la parte que fácil. mostrar tu cuerpo abierto, Claro, la parte fácil es esa, y donde vemos la dificultad y no queríamos aturullar el espacio que tenéis vosotros ya para hacer para que los vecinos puedan hacer gestiones, pero si estáis dispuestos y creéis que es un espacio para hacerlo, encantados. Yo creo que hay que poner los espacios. Luciano, perdón. Luciano. Bueno, son Luciano do Concello de Cuélego. Sinto-me moi identificado con todas as reivindicacións que fixestes aquí, pero con Verónica, como era o teu nome? Begoña! Ao final vamos a cambiar o nome por Begoña. Sinto-me moi identificado porque eu teño o meu sogro que viviu toda a vida en Madrid e agora está afincado en Berín, ten 6 fillos, dos cuales viven en Madrid. E, por supuesto, venen moi habitualmente a ver ao meu sogro. Pero tamén é viceversa. Tamén vai el a ver os fillos e, sobre todo, os netos. E vai aos médicos moitas veces, que o dixen outro día. Despois, bueno, estamos no medio rural, despois da pandemia, vimos como moitos veciños nosos estaban por todo o territorio nacional e vimos como regresaban. Bueno, non houve un retorno enorme que se encheron os pueblos, pero algo hubo en cada pueblo que están teletraballando e teñen que ir agora a Madrid. E, bueno, tamén dicir o que comentei outro día, que sí que me gustaría que os nosos... Eu son dun partido político, non vou a dicir de cal, pero xa dixen outro día, cando tuvemos un gran problema na comarca que foi o peche do paritorio, pois hubo que salir á calle ca pancarta, e si me gustaría que os políticos que temos aquí na comarca, sean do partido que sea, que veñan a apoiar o tema, porque outro día no Parlamento Galego vin declaracións de varios diputados autonómicos, moitas delas me gustaron, do meu partido me gustaron, de partidos independientes me gustaron, do outro partido que non vou a nombrar non me gustaron, pero quero que den a cara e saber como pensan e que nos veñan a apoiar. Incluso cando fagamos esa gran manifestación en Ourense, na subdelegación do goberno, eu sí que podemos ter un gran apoio do que é o alcalde de Ourense, que vin outro día as declaracións que fixo no Parlamento Galego a Armando Gea, e gustaronme moito. De feito, el mandoume o enlace, entón pódenos dar un gran apoio. Os nosos, eu falo por os do meu partido, vou tratar de mobilizaros e teñen que estar aí na pancarta. Do resto dos partidos, pois eu xa non falo, pero bueno, gustaríame veros, ver como pensan e ver se defenden realmente a comarca, porque ao final están por votos de todos os veciños das comarcas que estamos afectadas. E non só falo de diputados provinciales, de diputados autonómicos, senón tamén de diputados do Estado e senadores. Eu penso que deberían estar aquí apoiando este tema. Sabes o que pasa, Luciano? Que non podemos entrar na batalla política. Entón, eu estou de acordo contigo, pero isto non é unha batalla entre o PP e o PSOE. Pero fora así, non sei quen pintábamos nada. Esta é unha batalla entre o rural e o urbano. E para que o rural se faga sentir algo ten que estar completamente unido. E niso temos que buscar o que nos une. Eu entendo, e ten razón. Eu vou intentar decirlle a quen sea que veña, pero que queira vir que veña e o que non ala, entendes? Non podemos buscar o que nos separa, temos que buscar o que nos une. Dentro deso, vamos a invitar a todo o mundo, vamos a ser políticamente correctos como estamos sendo, e o que non este vai saber que non está. Pero eu estou de acordo. Pero o que non podemos é nos facer fincapé nas diferencias, porque non creo que creo que o que acaba de dicir Luqui é dende a plataforma que identifiquen neses puntos que tedes aí, Luqui, nas observacións, quen crees que debe estar na ficha que tes, e nós como plataforma vamos contactar con esas personas oficialmente para informaros do problema. Nos despois dos nomes que nos dedes un ou outro tal, e que respondeu, non respondeu e demais. Entón, internamente xa vamos a ver que activos temos e que activos non temos, pero me parece totalmente fundamental o que ti estás dicindo,
porque aquí temos que ir todos a unha e van a facer unha forza fantástica todas esas personas e ao mesmo tempo a hora de xenerar noticia os alcaldes e as alcaldesas xenerades un tipo de noticia, pero ese tipo de estructura política e institucional tamén outra noticia. Xa se falou outro día no Parlamento Galego, a mí me gustaría que se falara en Madrid deste tema. Sí, claro, vamos a intentarlo, sí. Nós tamén non teríamos ningún problema e vamos a intentar, se fai falta ir ao Parlamento ou ao Congreso a falar da nosa realidade en representación de todos e de todas. Falta... Si me disculpáis, eu teño me causa... E nós tamén en 10 minutos que temos venido. Faltaba Néstor... Si, o hospital. Nada, eu vou ser moi breve, eu concordo con todos vos, agradecer o traballo que estades facendo, creo que vamos polo bo camiño, pero bueno, hai certas cousas que hai que pulir, non? E hai que seguir perfeccionando, non? Porque isto non é, eu entendo que isto arrancar non é fácil, non? E as miñas palabras son de felicitarvos polo traballo este inicial que estades facendo e nada, continuar nesta línea. Eu creo que tamén ratifico o que dixo Luciano, eu creo que é moi importante que estemos todos xuntos nesto, todos xuntos, independentemente da condición política que teñamos cada un e das ideas políticas que teñamos, pero é moi importante que estemos todos xuntos. E nada máis. Felicitamos e vémonos. Eu só un inciso, a través do que dicía Manuel Teixeira, cando se mandou o comunicado que se firmou por todos os que estamos aquí presentes, foi con moita premura, moito correr, e seguramente a mí se me esqueceu algún concello, como decía, de Porqueiro, que se poñan en contacto os que saben dos concellos que podían faltar, ca plataforma, ou a través do WhatsApp que fixen, me comuniquen, e integramos rapidamente. Pero a algún sempre se te escapa, foi correndo, e foi complicado que firmaran todos os alcaldes, porque había que primeiro mandar o documento a un, tiñen que devolver, foi... Ahora temos 35, os que están aí van chegar os concellos, vale, para que despois tamén non poida dicir a mí non me avisastes, eu non sabía nada, vale, entonces van ser enviados, pero estaría ben, Carolina, trasladarlle xa os que temos o papel que me deches tú outro día, que son 35 a cada un dos concellos, para ver si creen, porque antes xa se falaba Porqueira e Porqueira non está nesta lista, entón trasladarlle os que temos para ver se identifican algún máis. Veña, que eu sei a xente tal que están vindo a... Separados, sí, a parte de Lourdes. Es una cosa muy cortita, me parece muy bien lo que estáis haciendo, pero soy Otilia del Ayuntamiento de Pías, me parece muy bien lo que estáis haciendo, pero tenemos que trabajar unidos, tenemos que trabajar con Sanabria, por Dios, tenemos que ir en bloque, tenemos que decirle porque lo necesitamos. Vale, pero te cuento, ahí nosotros... ellos están a un nivel que non estamos nós. Pero non importa, pero nos ayudamos. Pero vale, pero para chegar ali hai que ter traballo feito. Eu para sentarme nunha desas reunións hoxe co que está dicindo eu estou aprendendo, co que dixo todo o equipo eu estou aprendendo. Cando eu me sente con esa xente non me poden coller en ningún renuncio. Entón, eu creo que temos un traballo prioritario antes que facer e chegará o momento desa reunión para sumar. Como non vamos a sumar se son veciños? Pero estamos na pretemporada adestrando un pouquiño. Esa reunión pode chegar perfectamente en 2 semanas. Vale, en 2 semanas ter reunión ca plataforma, pero temos que seguir absorbendo e ser esponxas para que cando cheguemos aí vexan aquí do que veñen a falar saben e non veñen por vir. Entonces eu estou absorbendo e todo o equipo estamos absorbendo como esponxas co que nos dicen os veciños e as veciñas nas charlas informativas, co que nos decides vos, e cando chegues a reunión ten que ser unha reunión de tú a tú, porque eu antes vos facía un símil de dormidos, eles desde o primeiro momento non quedaron dormidos, reaccionaron moito antes que nós, vale? Entonces, pero bueno, cuidado por galegos e cargalegas, que facemos as cousiñas despacio, pero tamén as facemos ben feitas, vale? Vías é medio Galicia. Vale. Sí, mira que tamén falamos galego, eu non dixen o contrario, pero que cando chegamos ali... Aquí a fronteira dilúyese moito. Pero cando chegamos ali temos que ir ben armados, vale? Entón, estamos nesa, estou de acordo que imos ter esa reunión, vale? Ao principio de todo falabas da data da manifestación que non tienes claro. Sí, ese é o último punto que vos queremos someter. Que nos axudáramos. Sí, introduzo eu e tú depois puntualizas. Non temos claro, vale? Sabemos que o 1 de setiembre vai ser a reunión de Renfe. E desde o 15 de agosto, é dicir, como ir increchendo,
quer decir que a manifestación grande ten que ser o 15 de agosto, e antes ten que haber esa serie de manifestacións. E os actos lúdicos que decía José María, hai un que xa se nos ocorreu, que creo que é boa idea falar coas denominacións de origen, e irnos ás cidades galegas e invitarlos a un viño, é dicir, perder 5 minutos con nos. Perder 5 minutos con nos, como se invitamos a un viño, e realmente tamén bordamos de comer, na pandemia demos bord de comer porque de fora pechou. Toma un vino, pero no vino. Claro, eso hai que yo facer ás cidades grandes para sensibilizar un pouco, sobre todo para estar nos medios de comunicación. Iso ya a gran manifestación. A gran manifestación temos que ubicar, eu sempre decía en setembro, antes xa me convenceron que a finales de agosto. Eu estou perdido aí. Ten que ir a man alzada. Non, intervide todos, é dicir, hai unha ventaxa, agosto hai moita máis xente. Hai un inconveniente, agosto está todo Dios de vacacións, e manifestarse en vacacións é frustrante. É frustrante, non? Aparte, isto é como dices, faz unha manifestación, mira, a xente faz unha manifestación, estar na sobre... Teño que vir ahora polos nun sitio que non represente nada, é como que se desinfla a cousa. Entón, oye, pois aí decídenos, porque ese vai ser o acto central e o acto vai ser a final. Esa é a semifinal. A final ten que ser a reunión, é que nos acepten e ganala. Non ganala, que nos devolvan o que é noso, vale? E despois, hai outro tema fundamental con respecto ao que estaba dicindo. Poñédenos nas fichas que nos ides mandar que fecha. Pero onde pretendedes facer esa manifestación? Onde a vestir? Eu creo que Orense na súa delegación. Sí. En Orense. Ou Coruña na delegación. No mes de agosto morremos ali vivos. Que está institucionalmente, todas as institucións, xa fixemos unha en Zamora de uns 4.000, fomos de Sanabria ali con autobús, e además de facer o que se está facendo en Otero. Pero a Diputación tomou un acordo e vaise facer cunha plataforma que ten feita a Diputación en toda a provincia, unha manifestación en Madrid que deixaron para setembro. E sabes a data? Pois mira, un dos puntos nesa reunión pode ser un dos puntos... Temos que ir tentando nos. Vai haber outra na Budiña. A primeira facer a Congreso, na delegación do goberno. Non meternos no mes de agosto, porque no mes de agosto está media Galicia ou Galicia inteira en festa. Pero ya que está de festa, que ten a familia, sobre el Eso deixaron para setembro outro día.